O programa do Bruón Folk Fest arrancará xa o venres día 8 cunha mesa redonda sobre a comunicación. Vai abrir o festival, como sempre, ca habitual mesa redonda, na cal vamos a tratar, como homenaxeada este ano no Día das Letras Galegas, Begoña foi comunicadora. Vamos a dedicar a temática principal da mesa redonda, vai versar sobre eso, sobre a linguaxe, a comunicación, as formas de comunicar. Vamos a ter a técnica municipal de normalización lingüística e vamos ter a un campaneiro que nos vai a falar de como se comunicaba antiguamente cas campanas. Unha vez rematada dará comezo a música co espectáculo de Liantes e Amigos, no que tomarán parte prácticamente todas as agrupacións do municipio. A xornada rematará co concerto dos Five Pipers e unha queimada. O sábado será o día dedicado aos máis cativos co Bruonciño, que albergará obradoiros, actuacións infantís a cargo de Cep Fantasma e Pacolas, un parladoiro con Mondra e un taller pedagóxico a cargo de Paula Pérez, entre outras moitas actividades. Un festival familiar, pensado tamén pois en todos os públicos, desde os máis pequenos ata os máis maiores, en empapar, en ensinar, en contar pois a historia, a tradición da nosa música, do noso baile, dos nosos instrumentos, poñer en valor pois tamén o que é pois todo a reciclaxe, o medio ambiente e sobre todo facelo pois desde a orixe de como se, do que ten que ver coa cultura e a tradición, pero tamén desde a orixe do territorio, que neste caso pois é a Parroquia de Artes. Xa pola noite a música tradicional volverá a ser protagonista con Faltriqueira, Ardentía e Ramalleira. Ramalleira, que vai ser o grupo que cerra as actuacións da noite, é un grupo que nos fai moita ilusión ter aquí por unha razón. Son músicos que aprenderon a tocar gaita, pandereta, tanto Miguel como María Ramalleira, en Madrid, en escolas de asociacións que se fan ali para que a xente que todos sabemos, non? Ás veces por traballar temos que marcharnos a outro sitio, pois non perdan a súa raíz e poda manter esa conexión coa súa orixe. Como xa é habitual, os participantes entoarán o himno Bruón para despedir o festival. Durante as súas xornadas haberá postos gastronómicos e food trucks no recinto habilitado o carón do centro recreativo.